Mentres os voluntarios seguen a retirar os pellets das praias afectadas, a Xunta descarta elevar o nivel de emerxencia, algo que se traduciría, por exemplo, en máis medios por parte do Goberno central. O Executivo galego asegura que non é preciso, atendendo a criterios técnicos e científicos. Seguimos peinando, monitorizando todo o litoral, por se atopamos distintos restos ou acumulacións de pedres, incluso se atopamos, que sempre será o ideal, eses sacos intactos, se é a forma de recoller da mellor xeito, da mellor forma posible este material. E tamén seguimos traballando, en este caso, a maiores con os dispositivos de medio ambiente a través de Traxa. O conselleiro do Mar estivo esta mañá no porto de Vilagarcía, onde está atracado un dos buques de gardacostas de Galicia. Ali Alfonso Villares fixo un chamamento á tranquilidade, asegurando que os pellets que están chegando ás praias non son tóxicos e que non teñen constancia de fauna afectada. Se entra no organismo, en un principio non é para asimilar, saldría polo propio organismo. Ás veces cando nós accidentalmente tomamos igual un plástico, é un plástico rígido que non teria por que ter máis afectación. Segundo datos do Goberno galego, neste momento hai 30 praias afectadas pola chegada das bolas de plástico. Destaca o traballo da empresa Traxa e agradece o papel do voluntariado, pero matiza. Temos que pedir un pouco de calma, porque ás veces, se somos moita xente na playa, igual se pode facer máis mal que ben, porque son bolas pequenas e, polo tanto, ás veces a recollida ten que ser un pouquiño organizada. E sobre as contradicións coas datas de notificación, o conselleiro insiste en que ata comezos de xaneiro a Xunta non soubo nada por parte do Executivo Central, unha versión que chocaría coa da delegación do Goberno en Galicia, que apunta a que informou a Xunta o 20 de decembro e que, a súa vez, o Goberno galego sabía dos primeiros vertidos o día 13 a través do 112 Galicia. Nós non sabemos nada, sabemos que apareceron a través do 112. Ese día 13 apareceron uns material e se vai recoller, pero non sabemos a súa procedencia, como se apareceran en outros sitios do litoral, non? Unhas madeiras, ou sempre hai visos do 112 ou que aparecen os animales mortos nun río ou en calquer lado. O 112 recolle avisos, non sabemos a procedencia. Entre tanto, este luns, a Unidade Especializada en Medio Ambiente da Fiscalía Xeral do Estado decidía abrir dilixencias por este vertido de pellets na costa galega. Esta unidade xa abriu un expediente de seguimento da situación o pasado 4 de xaneiro.